Ba día a todos. Se chegou o día. Hoxe celebramos o fin dunha etapa. Unha etapa que estivo chea de descubrimentos, alegrías, contos, letras e números. Xa sabedes todo o infantil. Para recordar estes momentos, imos ver un vídeo. E despois diremos unhas palabras. Agora faremos un pequeno reconocemento ás mestras que enseñaron cantar cosas. Ana, pasaches moito tempo con nos ensinándonos a facer moitas cousas. Grazas a ti sabemos ler mellor e escribir ben na libreta. Eres moi boa e queremos te moito. Mari Carmen, gracias por tanta paciencia con nos e deixarnos xogar. Ana, grazas por enseñarnos xogos tan chulos. Gustamos moito o robot. Coidas moito de todos nos e sempre estás para axudarnos. Grazas por xogar con nos e ser tan divertido. Rosa, gustanos moitas cousas das clases de inglés. A pauta das clases de inglés, a pauta, os xogos, as cancións, os robots, e sobre todo a profe. Eva, disfrutamos moito cos teus xogos, son moi divertidos. Grazas por ensinarnos tantas formas de andar. Cantas moi ben. Grazas a ti aprendimos moitas cancións e disfrutamos da música. Bueno. Tantos contos divertidos.
cole é un lugar divertido no que aprendimos e no que podemos ser moi felices. Queremos te moitísimo. Eu amo. Bueno, gracias a todos, cariños. Pasamos 3 anos xuntos, que é moitísimo tempo. Pero a min fíxose moi pouco. A verdade é que seguiría con vos ata o final. Pasámolo moi ben, rímonos moito, sempre estamos falando, sempre se nos están ocurrindo cousas, verdad? Contamos moitos contos, fixemos algunha travesura, sí? Coñecémonos moi ben todos. Hice unha travesura que era colito. Sí, non vamos a contar eso. Con el mandillo. Sí, xa sí. E a verdad é que estes anos disfrutei moitísimo de vos. Moitísimo. E quero que sigades sendo así. Ao mellor falamos un pouco de máis, pero bueno, é unha cousa que pasa. Pero sodes moi vos. Moi vos. E sodes moi vos compañeiros e gusta vos moito aprender. Así que tedes que seguir así, vale? Por rematar o ciclo de educación infantil sendo expertos en compartir ilusións, superando pouco a pouco todos os retos e aprendendo coa ledicia de formar parte dun equipo. Porque somos un equipo, verdade? Sí. Vamos, Aroa.